Así barrí, así, así, así barrí, así, así, así barrí, así, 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 así gana el Madrid, así, así. Arre solo, de verdad. ¿Qué? Quen se aprendeu a barrer a ti? Pois desde logo non foi vostede. Ocupas todo o almacén, ti solo. Ainda menos mal que alguén se ocupa do almacén, porque se esperamos pola señorita de Aviñón, aquí non barre ni María Santísima. Eu non penso barrer. Ah, Xa no. che digo, non, eu estou aquí para vender, porque as tarefas estas de limpeza xa as deixo para a miña casa. Está aquí para vender, Home. hostia, como fan os testigos de Jehová coas Biblias. Bueno, non sei se fan eso, pero me da igual. Estás para vender e o resto que fajamos os idiotas, verdad? Non sei, que pon o teu Que bonito contrato, é, o meu non sí. pon barrer. É igual. Se hai que facer máis cousas, fanse máis cousas. Bueno, en fin, non me quero meter nun... Cuidado, que che vou barrar os pés e depois non casas, e acabou, se canto Bueno, xa ves que problema. Ademais, eu non son supersticiosa. Non, tampouco son, que trae mala sorte. Pero, por ser... Verdad. Unha cousa, como que non vas casar? Que vas casar? Non vas casar? Eu que sei. Ademais, polo de agora non teño nin contra quen. Contra quen, dixo? Dixeche contra quen? Sí. Pero vamos a ver, pero ti és unha desagradable de serie. Pero como podes falar así dun futuro home na tua vida, ou muller, que segundo gustos, que tampouco profundicei tanto como eu fixera ata agora, pero que... Vas caer. O caso é que non é tontería o de casar, Que bonito que é compartir a vida, as alegrías, a enfermedade, a riqueza, a pobreza, Ai, mi má, bueno, a lista toda esa que dan aí. Mira, compartir, por exemplo, cando chega a factura da luz, é dicir, Ai, que cousa máis empalagosa, de verdade, os dous xuntos Hoxe dicindo... estás, de verdade, estás que nin o Papa Francisco. Sabes o que necesito eu? Mira, menos matrimonio e máis patrimonio. Sabes? De verdade, que materialista, és tan materialista. Soy que se chamar así. No, home, por favor, un pouco de sitio para o romanticismo na vida da xente, que é curioso de todas formas como cambia, unha letra na máis, patrimonio, e cambia o Biches. significado. Biches. Eso sabes como pasa tamén, moito, cando compras unha casa. E cambia moito de se a letra está pagada ou non está pagada, porque pasas de propietario a desahuciado. Que che parece? É unha letra na máis, pero... Sí, a mí está se me ocorrendo outro caso, mira. Sí, porque a ver. non é o mesmo que che dea unha ostra que che dea unha... Tranquilo, cholo, de verdade que ainda non a mereceches. Bueno, que eu... Parvo. Por que me das agora? Porque agora sí que a mereces, por desconfiar. Parvo. Vou te dicir unha cousa. Co carácter que tes, contigo non vai casar ninguén de que sexa un... non sei. Ninguén. Nin a persoa máis necesitada do mundo de afecto, cariño. Sabes ben que eso non é así, porque mira, por exemplo, eu podo casar contigo cando queira. Non. O domingo. Vai chevar. Domingo. Home, teño un cocido a mediodía. Pero... Ves, Pailac? Pois como a tía de ver unha recua deles. A mellor non hai tanta reco deles, porque ti aí estás pecando un pouco de soberbia, bueno, ou de croata, e ao mellor non é tan doado porque a xente, a ver, o de casar é un paso. Ti acordas tú o astronauta, aquel Armstrong, dixo, é un pequeno paso para un home, pero un gran paso para a humanidade. Ese debía de estar xa predestinado, porque a astronomía... Astronauta. Astronauta. Que ben traído. Dios, todo se pega, menos la hermosura se pega. Todo é xogar cas letras. Todo. Bueno, mira, astronauta, o que che estou dicindo eu, que a xente para dar o paso para casar, eso é conflictivo porque hai que darlle voltas. Alo, por qué? Porque é para toda a vida, é unha decisión Que trascendente. você para toda a vida. Para toda a vida son as hipotecas. E ti tamén, en que século vives? Ti non ves que agora, se a cousa non tira, pois xa é moito máis fácil descasar que casar. É máis barato. Pero a cousa debía tirar, porque non sería... Bueno, o caso é, a ver que me centre eu. Se a xente se descarga... Agora xa me din de conta. Outro día estaba tomando ali un changueiro, un bar de luces que hai lá na zona dos Bar Alés. de luces? Ese que era de toreros. Un bar que non está. Trajes de luz. Un bar! E estaba ali tomando algo, chegou unha tropa de tipos que levaban unha camiseta e poñía sexta despedida de solteiro de Carlos. Ai, mira, ves? Pois aí tes un fulano que non ten problema en dar ese paso tan complicado que dis ti. Aparte que non é que non ten problema, é que non escarmenta o fulano, porque unha atrás da outra, igual é pola festa, pero cuidado, seis. Sabes que é que hai xente que non sabe vivir soa. Xa, non é o teu caso, claro. Pois xa che dicen que non, que eu estou perfectamente. Aquí non tes nada que rañar. No, Pero nada, o toxo e malo cactus conviven sin problema en soledad no medio da leira. E temos unhas flores, sabes ti? A mellor aí é o problema. Pode que eu me equivocara tamén nunha letra.
Como? Non te sigo. Porque non, é que o tema ao final non era casarte. Non, era cazarte. Ti a min, cazarme a min. Ves como ao final sí que merecías un trallazo, de verdade, traballar aquí pa isto. Isto é moito. Se traballar en Supernito isto non me pasaba, xa cho digo eu. Compra Supernito, todo muy barato y bien colocadito. Compra Supernito.